3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Linda, que faz? Ola, mozos, estou saltando a corda. 15, 16, 17, 18... Erra fabulosa. Deixasnos probar. É que esta necesito a eu. E, ademais, é demasiado curta para vos. Pois eu quero unha corda. Onde a conseguiches? Regalou má Fante. 1, 2, 3, 4... Queremos unha corda como a que ten Linda. Ben, un pouco máis longa, porque senón non poderemos usala nós, que somos máis grandes que Linda. Tranquilos. Pum, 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 pum. Eu diría que... Sí, quédame unha, pero teredes que compartila. Non importa, a que non, Tutu? Claro que non. Primeiro... Ei, que xa me toca. Ai, está ben. A ver, ben. Preparados? Listos? Ai. Creo que che queda un pouco pequena. Igual se baixo un pouquiño a cabeza. Vou non intentar de novo. Ai! Vaya, creo que é unha corda moi curta para un pescozo tan longo. Xa sei o que podemos facer. Sígueme. 51, 52, 53, 54... Mira, Linda. Xa temos corda. ¡Que ben! Así podemos xogar todos. Pero temos un problema. Que pasa? Pois que como eu teño o pescozo tan longo e a corda é demasiado curta, non podo saltar. Vaya. Pero ti podes nos axudar. Ah, sí? Como? Se unimos as dúas cordas, quedaría unha moito máis longa e Rafa podería saltar. Xa, pero entón eu non tería a miña propia corda. Xa, pero así poderíamos xogar os tres. E, ademais, se as unísemos, teríamos unha corda moi, moi longa. Sería a corda máis longa do mundo. Genial! A corda máis longa do mundo. Porfa, porfa, porfa. Vale, está ben. Grazas, Linda. Xa, listo. Proba agora, Rafa. A ver se agora chega a corda, Rafa. Veña, proba. Seguro que sí, é unha supercorda. Ben, Rafa, conseguíchelo. Conseguino. Uau! Agora tes que saltar varias veces seguidas. É o divertido. Vaites, iso é pan comido. Xa son un experto saltando a corda. Vale, é imposible. Son demasiado torpe para concentrarme en saltar e mover a corda ao mesmo tempo. Ánimo, Rafa, é cuestión de practicar. Xa sei, podería facer unha máquina que movese a corda. A move corda. Ai, Rafiña, vai a parvada. O que se che move a ti é a cabeza. Ñe, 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 ñe. Veña, Tutu, desfai o no e devólveme a miña corda. Xa o teño. Atopei un xeito de que poidamos xogar os tres á vez. Como? É genial. Como non se me ocorreu antes? Linda, ti colle un extremo da corda. Eu collo o outro. E ti, Rafa, colócaste aí no medio. Agora nós moveremos a corda. E Rafa só terá que concentrarse en saltar. Genial! Ademais, así, podo usar as 4 patas para saltar. Que boa idea, Tutu! Rafa, estás preparado? Por suposto. 1, 2, 3... Moi ben, Rafa. Dádelle máis rápido que xa lle collín o truco. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17... Pero non tan rápido. 19, 20, 21...
definitivamente a corda non é o mellor xogo para unha xirafa con patíns.